Porque non seca a morte a fonte das cantigas, eu vos chamo segreles que veñades cantar, onde os verdes loureiros gardan bellas ermidas, cabo das sabias ondas surcadas do luar, das insuas da ribeira nun antigo lugar, sangre menso do mar. Porque non tolla o frío o aire dos cantares, eu vos digo rapazas que vayades bailar, onde os gallos loureiros que hacen fríos fogares, cabo das tolas ondas cando o sol vai gallar, das insuas da ribeira nun máis ledo lugar, sangre menso do mar.